Boas, son Moisés Cordeiro e xunto con David Patiño coordiño a liña temática Produción da Enerxía Eléctrica. Nesta actividade entenderedes como se xestiona e distribúe a enerxía eléctrica, tamén como cada decisión conta e afecta a sostibilidade do noso planeta. O obxectivo é explorar desde os conceptos máis básicos, como a electrotecnia, ata os conceptos máis teóricos, como a xestión e distribución da enerxía eléctrica de maneira eficiente. Tamén disporedes dun kit de Arduino para determinar o potencial solar e as condicións ambientais. A electricidade é esencial na nosa vida, pero algunha vez te preguntache como chega a túa casa? Todo comeza nas plantas de xeración, que poden ser de orixe renovable, como solar ou fotovoltaica, ou de orixe convencional, como gas natural. Pero non só se trata de enerxía, tamén hai que ter en conta o impacto ambiental e o uso eficiente dos recursos. Na páxina web do proxecto teredes os recursos didácticos. Os contidos teóricos van dende fundamentos de electrotecnia, enerxías renovables, como solar ou eólica, e distribución da enerxía, entre outros. Os que participedes na proba 2 teredes no voso centro o kit de Arduino. Hai diferentes niveis. Probaredes o máis difícil? Agardo que esta liña vos motiva a reflexionar sobre o papel da enerxía no planeta. Recorda que cada acción conta. Entender o sistema eléctrico é de vital importancia.